Artura non baila porque leva unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Dios todo yo perdoa. Bailaches, Carolina, bailei no cuartel, dime con quen bailaches, bailei co coronel, bailei co coronel, bailei co coronel, bailaches, Carolina, bailei no cuartel. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor, dime con quen bailaches, bailei co meu amor, bailei co meu amor, bailei co meu amor, bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Boas tardes de novo, moi boas tardes. Pregolles un poquinho de atención, pero porque estamos a piques de comezar. Simplemente por iso, porque imos ter a ocasión de disfrutar hoxe cas 5 mellores rondallas da nosa cidade. Imos ter a ocasión de disfrutar. Mira, vamos facer unha cousa. Que lles parece se imos dándolle un primeiro aplauso a cada unha delas, para así que se vayan animando? Vamos darlle un forte aplauso xa a primeira que vai aparecer a este escenario de ocasión. A rondalla de Zamáns, forte aplauso xa para eles. Dende logo teñen que estar os amigos de Zamáns encantados con ese aplauso e a min non hai nada que me guste máis que un público aplaudindo, como digo meu amigo Carlos, fantástico. Tras a actuación de Zamáns, imos ter os amigos de Bembrive por aquí nesta pista, tamén forte aplausos para eles. Tras o seu paso, o escenario vai estar ocupado pola rondalla de Valladares. A continuación, pasará por o noso escenario, por este pabillón das travesas, este emplazamento clásico para o certame de rondallas, precisamente a rondalla de Beade. Un saúdo para os rondalleiros e rondalleiras que están ali sentados. E pecharemos este festival, pecharemos este certame da música propia da nosa terra, dunha forma de expresarnos que propia, ademais, saben vostedes que deste recuncho de Galicia, desta zona sur da provincia de Pontevedra, imos ter a rondalla de Freixo. Forte aplauso para Freixo. E así é como lles quero ver a todas vostedes, a cada un de vostedes, ao longo desta tarde. Unha tarde onde imos ver, ademais da actuación propia, actuación musical propia que cada rondalla ten preparada, teñen listo un espectáculo de entre 15 e 20 minutos cada unha delas, pero algunhas delas, as que levan
por trás do escenario, dicíame, pero non un saúdo reducido, imos facer a versión amplia, a versión auténtica, tal como me dicían a min. Así que moi atentos porque ao rematar xa a segunda das rondallas, cando comece a música de novo, non chega a actuación da terceira, non. Antes teremos ocasión de poder vivir aquí, en vivo, en directo, o saúdo tradicional, o saúdo enteiro que vense facendo entre as rondallas cando dúas se atopan nun certame na rúa ou onde sexa. Así que agardo que disfruten vostedes do espectáculo completo e ao final do mesmo eu preguntarelles que lles pareceu, que tal se sentiron. E miren, para xa queda moi pouquiño para que comece, xa para, como última, aplauso para os rondalleiros e rondalleiras que durante todo o ano preparan e traballan este espectáculo e que tan felices nos fan a todos nós. Forte aplauso para todos eles e comezamos en breve.
Agora sí, moi boas tardes, donas e cabaleiros, por achegarvos a esta cita onde a música, onde as coreografías, onde todo o que ten que dar de sí as rondallas vais expresar neste escenario que é o pabellón das Travesas nunha nova edición do certame de rondallas. Antes aplaudíamos os rondalleiros e rondalleiras, antes aplaudíamos os seus capitáns, os seus directores e abandeirados, e agora imos xa comezar definitivamente con o espectáculo. Imos comezar ca primeira das rondallas, a rondalla de Zamáns, unha rondalla que é das que máis lonsevas, unha das máis lonsevas da nosa cidade. Contábanme antes de comezar, xa nos anos 40, había informacións de que estaba cumplindo o 25 aniversario. Imagínense vostedes, unha rondalla con moita historia, con moita tradición, que hoxe ven a este escenario a presentarnos, entre outras cousas, dúas pezas compostas para a ocasión, dous pasodobles, En Vigo e o que pechará o seu espectáculo. Vamos que nos vamos, os dous, obra e autoría do seu director, un home moi querido en Zamáns, en Vigo, en toda Galicia. Eu dígolles, José Manuel Fernández, e o mellor non se dan conta de quen falo, pero se lles digo o Musicas, xa saben de que estou falando. Forte aplauso para a rondalla de Zamáns.
Fortísimo ese aplauso para a rondalla de Beade, que remata agora sí deste xeito a súa actuación tras o saúdo de bandeiras, ademais o xeito tradicional que as seguintes nosas convidadas a rondalla de Valladares. Pero antes de continuar, antes de darlle paso aos nosos seguintes protagonistas, teño que chamar a este escenario de ocasión o noso alcalde de Vigo, Abel Caballero, acompañado a concelleira Patricia Rodríguez. Forte aplauso para eles. E queremos chamar tamén a dous representantes de cada unha das rondallas que hoxe actuaron ou van a actuar neste pabillón das Travesas, nesta nova edición do certame de rondallas. Así que representantes das rondallas, vayan achegándose hasta a pista, porque como ven vostedes, teñen nas mans os agasallos, os recordos que van servir como testemunhas do seu paso por esta data importante da cultura en Vigo. E aquí temos a representantes de algunhas das rondallas que reciben o saúdo do alcalde da nosa concelleira Patricia Rodríguez. E podemos ir aplaudir tamén, van a actuar, pero podemos ir aplaudindo porque o van facer moi ben seguramente. A ver se os compañeiros da organización confírmame que aquí temos os amigos do Freixo. E forte aplauso para eles, claro que sí. Adiante e como na vosa casa, como se estiverades en Vigo. E eu creo que é tempo de que me cale, xa teremos tempo logo de falar, porque estando aquí o noso alcalde, quen mellor que el que explicarnos o que temos que contarvos agora neste momento. O alcalde de Vigo, Abel Caballero. Moitas gracias. Pois de novo aquí estamos, con as rondallas de a cidade, con 5 rondallas maravillosas, extraordinarias, que afondan nas raíces dunha larguísima tradición. A tradición da música de rondallas. Éramos cativos e as rondallas xa levaban longo tempo tocando, actuando e sendo unha peza clave do folclor de Vigo. E seguiredes tantos e tantos e tantos anos. Por iso, quero vos felicitar a todas e a todos os que as compoñedes, dende a nena e o neno máis pequeno hasta o director máis veterano, porque Vigo sin rondallas non se entende. Formades parte da nosa tradición, formades parte da nosa historia. Sodes unha parte tan importante do folclor do presente e seguiredes estando aquí no futuro. Por iso, isto trascende a un acto de música, a un acto de ocio, de diversión. Isto é tradición, isto é sentimentos, sensacións, e cando miramos as nenas e os nenos pequenos, sabemos que dentro de 20, 30, 40 anos estarán aquí, dirixindo as rondallas e facendo esta música extraordinaria. Por iso, aos que estades e as que estades aquí en primeira fila, responsables directos, aos que acaban de salir de unha rondalla, a que está ahora aquí presente, as 3 que quedan por actuar, teño vos que decir que sodes as mellores e os mellores representantes do mellor folclor do mundo. O de Vigo, as rondallas desta cidade. E mirad, os que estades nas gradas e as que estades nas gradas, que formades parte anímica de cada unha de as vosas, de as nosas rondallas, sodes grandes amantes da música e da tradición. Sodes o mellor, sodes as mellores e os mellores. Por iso,
a miña felicitación a todas e a todos os que estades nas gradas. Pero quero falar de crematística. Quero falar de como temos que seguir facendo para seguir potenciando as rondallas. Este ano tomamos a decisión de subir en unha cuantía de 500 euros a cada rondalla. Creo que foron 500 euros, verdad? Vale, pois o ano que ven, cada rondalla recibirá 1000 euros máis, porque queremos potencialo. Parar quietos, que aínda non rematei. Aínda non rematei. O ano seguinte, outros 1000 euros máis. E ao ano seguinte, 1000 máis. E aí paramos. E aí paramos. E vos sabedes que eu cumplo o que digo. E aínda que o facemos sonrindo e aplaudendo, hai algo moi profundo nisto, que é o que representades. E, por tanto, eu quero asumir, igual que fixen con as corales, igual que facemos cas bandas de música, quero asumir a recuperación absoluta de as rondallas na cidade de Vigo. E así quero ser o alcalde que recupere para sempre e grandiosamente as rondallas de Vigo. ¡Vivan as rondallas de Vigo! ¡Viva Vigo! Moitas grazas, Abel Caballero, alcalde de Vigo. Grandísimo ofrecemento que lle fai as rondallas, garante do seu futuro, sen dúbida, na nosa cidade. Imos a chamar a primeira das rondallas que vai recibir o agasallo que temos aquí preparado, a rondalla que actuou en primeiro lugar, a rondalla de Zamáns, un paso adiante, e forte aplauso para elas, para eles, que reciben o seu agasallo das mans do noso alcalde. E deste xeito levan un bo recordo do seu paso por este certame. Imos a continuación ca rondalla que aínda está no escenario, rondalla de Beade, adiante os seus directores. No último. Fortes aplauso que aínda estamos escoitando os ecos das súas percusións, da súa música e o bo traballo dos abandeirados e abandeiradas. Imos co seguinte convidado, que é a rondalla de Valladares. Que tamén reciben este agasallo, este recordo, que van lucir sen dúbida con orgullo no seu centro cultural. E teremos ocasión de disfrutar con eles agora xa. De seguido, neste pabillón das travesas, neste escenario do certame de rondallas. Imos continuar, tras Valladares virá Benbrive, que temos aquí o seu director e o seu capitán, creo, adiante. Que reciben tamén o agasallo e inmortalizan deste xeito este momento, este pase por este certame xa 2024. E para rematar, a rondalla do Freixo, os amigos da rondalla do Freixo, que tamén nos acompañan, e para quen tamén lles pedimos fortes aplauso. Porque deste xeito imos rematando este acto protocolario, esta posta en valor das nosas rondallas, e imos continuar ca música, ca diversión e ca tradición. Grazas, alcalde de Vigo, Abel Caballero, Patricia Rodríguez. Forte aplauso para eles e para todos os rondalleiros que nos acompañan. Graciñas, podedes volver
os vosos lugares e permitimos, desalosamos o escenario porque van a abandonar a rondalla de Beade. Grazas e este é a súa saída. Despedimos deste xeito a rondalla de Beade e preparámonos xa para recibir a rondalla do Centro Veciñal e Cultural de Valladares, unha rondalla que ten unha longuísima historia que chega, pois eu creo que desde os anos 20 hasta o presente, de xeito ininterrumpido ao longo deste tempo, agás polo período da Guerra Civil, evidentemente, que hoxe, con 98 rondalleiros, preséntase neste certame, dirixidos por Juan Costas, capitana da rondalla Sonia Piñeiro e capitán de abandeirados Martín Estevez. Forte aplauso para a rondalla de Valladares.
Por suposto, despedimos cun forte aplauso aos nosos amigos e amigas rondalleiros que viñen de rematar a súa actuación para deste xeito dar paso aos nosos seguintes convidados. A rondalla Helios de Bembrive, que si antes falábamos de que a historia dos nosos anteriores convidados perdíase nos tempos, a historia da rondalla Helios de Bembrive está ben datada e temos registrado o comezo da súa actividade no ano 1917. Hoxe preséntase neste certame de rondallas con 79 componentes, con 9 abandeirados, baixo a dirección de Marcos Castro, capitán David Pousa e capitanes de abandeirados Ian Pousa e Efrén Gómez. Hoxe, tamén, ca novidade de presentar un tema para vostedes en exclusiva. Tema composto por Marcos Castro, o seu director, a marcha rondalleira. Forte o aplauso para Helios de Bembrive.
Magnífica actuación dos rondalleiros e rondalleiras que abandonan xa definitivamente por este ano este escenario do certame de rondallas de Vigo. E chega o turno para a rondalla que actúa baixo a batuta de César Davila, que é capitaneada por Justo Figueroa e que naceu no ano 1996, que nese entón eran uns rapaces. E esos son auténticos veteranos das rondallas. Fálolles e pídolles un forte aplauso para a rondalla Peña Freixo.
E deste xeito despedimos esta nova ocasión para desfrutar ca tradición, ca música, co folclore que se fai en Vigo e con tanto nivel. Grazas pola súa presenza e ata o ano que ven.